Bueno, ya estamos en el final de la jornada de hoy. Creo que, bueno, hemos abordado distintos ámbitos de las demencias, de la dependencia y de las situaciones afectivas que rodean a las personas con las que estamos. Y bueno, una vez más hemos intentado hacer de estas jornadas lo que nos pasa siempre, mucha densidad en muy poco tiempo. Pero bueno, creo que lo importante es tener una visión en conjunto de distintos ámbitos, el trabajo de las asociaciones, los proyectos que se han realizado también en los distintos manuales que se han creado en colaboración con las distintas asociaciones, como es el manual de terapia ocupacional, el de los trabajadores sociales y el de los fisioterapeutas. Es una muestra de colaboración conjunta de que sumando el trabajo de todos somos más y mejores, y en este sentido creo que hay que aplaudir este esfuerzo que realizan las asociaciones de poner en común el trabajo y dar como resultado el manual, estos manuales, y bueno, las otras experiencias que se han explicado. Queremos agradecerle a los representantes que nos han venido a hablar hoy aquí, a los representantes de Alzheimer Francia, por habernos explicado no solo las bondades, sino también los problemas, porque creo que es importante también conocer lo bueno y lo malo para aprender. Todo lo que ha sido la visión de la dependencia en Europa, que ha sido tremendamente interesante, y nuestro amigo Yanguas, que ya nos conocemos desde hace muchos años, con esta visión desde la soledad de las personas mayores y las personas con Alzheimer y los retos, los futuros retos de la atención. Bueno, creo que hemos pretendido dar una visión de distintos ámbitos y espero que a todos nos haya servido para reflexionar y para hacernos mejores profesionales en este ámbito. No sé si me olvidé de alguno, seguramente que sí, pero perdonadme. Y, por supuesto, esta parte última final, con una visión desde los sentimientos y las emociones, creo que es una visión que a veces se plantea desde el punto como un cierto tabú y que nos permite ver que lo que comentamos antes, la atención centrada en las personas consiste en ver a las personas en los 360 grados. Bien, quiero agradecer también la presencia hoy aquí de la directora general de Familia, que Amparo, y que está ahora sustituyendo a la actual directora general de Discapacidad y Personas Mayores, porque está de baja por maternidad. Creo que es una buena noticia, porque así hace que en este país seamos más. Y quiero agradecer especialmente al conselleiro de Política Social el que esté hoy aquí para clausurar estas jornadas. Hoy a la mañana tuvimos la fortuna de que viniera a inaugurarlas el conselleiro de Sanidad y viene a clausurar el consellero de Política Social, que yo creo que es la prueba más evidente de este empeño de trabajar desde el ámbito sociosanitario. Es un reflejo real que creo que se muestra en este compromiso de que estén los dos preocupados y aquí con nosotros. Estamos trabajando en muchos ámbitos, ya sabéis, desde hace mucho tiempo, desde la Consellería de Política Social. Una de nuestras preocupaciones es conseguir que se haga un plan transversal de atención a las demencias y si sabéis que le hemos pedido al conselleiro que lo lidere. Creo que se están dando pasos en este ámbito. Y no quiero yo extenderme más porque las palabras quiero dársela al consellero y darle sobre todo muchas gracias por estar aquí en la clausura. Muchas gracias. Moi bos días ao presidente de Fagal, a Juan Carlos, ás integrantes da súa xunta directiva que nos acompañan aquí e que nos acompañan na primeira fila e, sobre todo, agradecervos o voso empeño e a vosa adicación que o demostra o feito de que un salón de actos este cheo de xente ás 3 e pico da tarde dun sábado, non? Polo tanto, para a directora xeral de Familia e para min é un placer acompañarvos unhos minutos porque, como dixen, son as 3 e pico da tarde e a verdade penso que o máis importante do punto de vista técnico tédelo escoitado aquí por parte de moi bos profesionais que participaron nestas 15º xornadas, non? A verdade é que as xornadas son moi importantes, non? Especificamente, ademais, en temas que necesitamos que teñan un maior impacto social, non? Ás veces hai problemas que padece moita xente que non consiguen ter o mesmo impacto social que pequenos problemas que collen un grande impacto público, unha gran sensibilidade pública, non? Eu o digo sempre, os grandes avances en discapacidade dos últimos 30 anos, que foron moi importantes en Galicia, déronse polo empeño de moitas entidades, polo traballo de moitos familiares, de persoas que necesitaban unha resposta por parte da administración. Ademais diso, as xornadas permiten tamén mellorar os nosos coñecementos, non? A verdade é que eu escoitei os últimos flashes da última ponencia. Bueno, pois, se non se fixeran xornadas como esta, posiblemente non poderíamos avanzar en novas regulacións, en novos programas e demais. Polo tanto, eu o que me podo comprometer como conselleiro de Política Social, e así a quero facer, a que o mellor destas xornadas nos sirva para mellorar a administración autonómica. O estamos tratando de facer. Eu esta semana presentaba dous proxectos novos no Parlamento de Galicia que teñen moito que ver coas persoas maiores. Un deles é o proxecto NutriAge, que ten que ver cos hábitos de alimentación saudable, un proxecto de investigación moi importante que esperemos que nos permita non só diagnosticar, senón tamén actuar dende a alimentación para a mellora da calidade de vida, durar máis anos e durar con máis calidade de vida, que creo que é o novo reto que temos que plantexarnos por diante, non? E outro proxecto é o proxecto MAI, que o proxecto MAI tratará de acercar precisamente un dos súas liñas estratéxicas que falaremos coa Federación e coas entidades de Alzheimer de Galicia, é acercar máis os servizos de Alzheimer que temos neste momento a nosa poboación, especificamente a nosa poboación máis rural, tendo en conta que Galicia, como todos sabedes perfectamente, ten a metade de núcleos de población de toda España, non? Iniciamos un deseño de mapa de servicios, eu aínda non era conselleiro, por suposto, pero xa estaban moitas persoas aquí do lado de Fagal e das entidades traballando nesto nas cidades. Demos un primeiro paso o ano anterior ampliando a vilas intermedias, pero, dende logo, a nosa idea nesta legislatura é consolidar moitísimo ese mapa de recursos para que todos os galegos, con independencia de onde vivan, poida ter os mesmos servizos. Neste momento, ademais, estamos traballando con moita intensidade nun tema clave, non?, que é o modelo de dependencia. É evidente que tras 10 anos de lei de dependencia houbo cousas que non funcionaron. O primeiro foi o financiamento. Está moi mal que falemos de financiamento en xornadas destas características, pero todos sabedes que ao final sin xestión e sin capacidade económica non se pode dar resposta a moitos dos servizos que as persoas precisan e moito máis ás que as persoas teñen un dereito, que polo tanto a administración non pode mirar para outro lado. Por tanto, vai ser clave. Estamos rematando a nivel de Estado, porque Galicia está integrada no grupo de traballo de análise da dependencia do futuro, Con outras seis comunidades autónomas estamos rematando un documento que esperemos que sexa un documento nuclear no que ten que ver co financiamento da dependencia no futuro, non? Eu pola miña parte, polo tanto, felicitarvos por esta xornada, por todas as xornadas, polo traballo que levades feito. Creo que isto é un punto e seguido de moito que temos que facer. Temos avanzado, creo que tamén hai que dicilo entre todos, con colaboración institucional, pero temos moito que facer, a administración o sabe, e dende logo estamos nun bo momento para avanzar. Eu de verdade que agradecervos o traballo das entidades, o traballo dos voluntarios e o traballo dos profesionais que traballades nos centros e que traballades con persoas que teñen Alzheimer, porque eso sí que é insustituible para ter unha sociedade máis xusta, unha sociedade máis solidaria e unha sociedade na que todas as persoas se sintan integradas. Polo tanto, un placer acompañarvos no final desta xornada. Prometín moita brevedade, aínda que me parecía importante dar estas ideas do traballo de presente, do traballo de futuro, e pola miña parte solo me resta clausurar as 15ª Xornadas Interdisciplinarias de Fagal. Moi bos días. Un breve, eh?